o faros. Ricardo, esta é a muller de teu pai. Ela é unha falsa, pero ti és un cobarde que lle se gozou. Esta muller é unha víbora. Ti sí que mal metes, tía Rosa. Hai familias que vives, que viven. É o teu fillo, Ricardo. Vos tan de exo érotas tú, Ricardo, que de Lucía. Ola os azapocalizón. Que piden a anulación do teu matrimonio con Santiago. Quedou sen o aval de papá. Estivemos no banco e firmei a anulación. Rosa quere que faga desaparecer a Carmen. Imos comprar o faro. E non quero terte polo medio. O faro. Meña boa falou de vender o faro. Comprobo o faro. O faros. Cacimerina, sti seña, sti nerd tria. Déjame hacer todos mis sueños realidad.